local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saudos, moi boas tardes. Vimos ca información na radio na televisión de Cerceda nesta xornada de lunes, día 10 do mes de maio, nunha xornada na que volvemos a subir nos casos de incidencia aquí en Cerceda. Xa subiremos ao longo desta de fin de semana, en concreto o sábado, subiramos a 10, que son os que temos a día de hoxe, 10 casos positivos aquí en Cerceda. de eso hablaremos dos datos de la zona en general también de doación de sangre mañana se puede doar sangre en Asilva silva. ya que ya está también eh, prácticamente todo decidido para senda peonil de Tablilla que en seis meses será una realidad eh, también de que el consejo ya tiene presupuesto para ese nuevo centro social de Shesteda. Tamén falaremos do contenedor marrón de lixo orgánico, do colector marrón de lixo orgánico, da exposición do padrón de vehículos de tracción mecánica, tamén estamos nos últimos días, e o bono comercio da xunta, podeno solicitar todos aqueles que queiran aforrar e, ademais, eh, mercar no comercio de proximidade, no comercio local, para tamén botar unha man entre todos. A Diputación saca unha liña de axudas para a hostelería, que tamén eh, ten o plazo aberto. E falaremos yes, do Día das Letras Galegas, que lembren o Vindeiro Luns, día 17, que é festivo, e a Real Academia Galega dedica este ano a Xela Arias, o Día das Letras Galegas. En cantos deportes, temos algún resultado da fin de semana que imos a lembrar, e do tempo, donde para mañán a situación será igual que a de hoxe, nubes claros, con chubascos, que as temperaturas en descenso. Seguimos subindo en Cerceda no número de casos activos positivos de COVID-19. Temos 10 casos na actualidade en Cerceda, segundo non din da área sanitaria da Coruña. O venres e o sábado, no informativo, eh, incidíamos en que tiñamos nove casos, pero onte domingo houve un caso máis. Hai 10 casos casos positivos na actualidade en Cerceda e destacar que no Colexo Cruce de Cerceda hai dous casos positivos en o Celso Emilio, en o Emilio Ferreiro de Asilva non hai ningún. Estes son os casos que hai en Cerceda que insistimos, segundo a poboación que temos, que de 5.000 habitantes, se si seguimos subindo, pois é probable que vais, eh, pasemos a outro nivel de restriccións, como pode, por exemplo, está Ordes, Laracha ou outros concellos do noso arredor. Esperemos que non sexa así e que a incidencia aí se estabilice ou empece a baixar esta semana. Unha incidencia que no, na nosa área sanitaria, a da Coruña, nos leva a ter hospitalizados 50 en planta e nas UCIs subimos en dous. Hai en ucis e en críticos. Aquí nestas cifras sí están estables e apenas hai variación. O número de contagios en Galicia manténse nos 146 positivos nas últimas 24 horas por PCR e o Sergas non comunicou ningún falecido. Dos concellos do arredor, pois hai algúns que suben claramente, como é o Concello de Carral, que o pasado sábado tiña dous casos positivos e o longo da fin de semana subiu a 10. Nove casos máis, oito casos máis en Carral, hai 10 a día de hoxe. Tordolla manténse nese caso eh, positivo que teñen en Tordolla. En Ordes mantéñense nos a oito casos positivos. Laracha baixou en un, ten 27. Carballo baixou en 9, ten 40. Culleredo tamén baixou en tres, ten 12. Arteixo tamén baixou, ten nove, a Coruña tamén baixou, aí só os que subiron claramente o Concello de Carral, que subiu claramente, tamén subiu lixeramente o Concello de Cerceda, como saben, e eh, manténse Ordes ou Tordoña. Son situacións que eh, esperemos que se estabilicen e vayan baixando a medida que tamén se vaya poñendo a vacina. E como saben vostedes, seguimos no noso concello un nivel medio baixo de restriccións e hai outros concellos que teñen outros niveis que principalmente implican que a hostelería este pechado incluso no interior ou, ou con menos capacidade. Por exemplo, preto de nos están en nivel medio Ordes, Alaracha, Betanzos ou Carballo, son un nivel seguinte o que temos nos que é o mínimo nivel medio mínimo de restriccións. Eh, como tamén saben, este fin de semana rematou o toque de queda debido a que tamén xa rematou o estado de alarma e a partir de agora, pois ao non haber toque de queda, tampouco hai peche perimetral en Galicia, eh, os bares poden estar aberto hasta as 11 da noite e os restaurantes ata unha da mañan. Eh, decir tamén que no interior pode haber un límite de 4 persoas e en terraza de 6. Pode haber libre circulación e reunión no exterior e a partir da unha da madrugada só pode haber nos domicilios convivintes. Esta semana tamén está previsto que rematen a primeira dosis de a vacina entre a edade de 60 e 69 anos. Espérase que esta semana queden todos, eh, unha gran malloría xa vacinados e comeza xa esta semana tamén a vacinación entre a franxa de edade de 50 a 59 que irán chamando progresivamente e eh, de cara a fin de semana fáranse de novo vacinacións masivas e siguen chegando as vacinas como están chegando ata de agora. E seguindo co tema da saúde, eh, falamos de doación de sangue, non hai que esquecer que se sigue necesitando sangue nos hospitais para intervencións, etc. A Silva Mañán haberá unha unidade móvil na Silva no campo da feira de doación de sangue. Estará pola tarde de 4 a 9. Se alguén quere doar sangue, lembren que mañan de 4 a 9 na Silva no campo da feira poden facelo. Hai que levar a tarxeta de doante, se é doante, senón pues, o DNI ou un documento similar. Eh, hai un teléfono, se si queren, o que poden chamar, un teléfono gratuito, por si queren reservar cita e eh, hora para, non, eh, para evitar aglomeracións ou proximidade a outras persoas. É o 900-100-828. A falandolles de obras, decirlle que en un plazo de seis meses debería estar realizada xa a senda peonil de a tablilla. Lembren que xa está rematada da Albarda, piques de rematar a de San Vicenzo e a de Rivas e agora a da tablilla tamén vai a ser unha realidade en breve, xa que a Xunta de Galicia autorizou xa a expropiación necesaria para executar esta senda peonil que lembren en a tablilla na carretera que une a Ordes coa Silva e que tamén beneficiará ao Concello de Tordolla. O presuposto para realizar é de 125.000 euros, unha cantidade que incluye evidentemente, ademais de realizar a senda en sí pola marxen esquerda da carretera, que de titularidade autonómica e que ten unha longitude de preto de 500 metros o que se pretende seguir mellorando a seguridade viaria. Eh, en canto ás obras en sí, pois teñen seis, más, seis meses de plazo, como decíamos, e aos detalles do proxecto son a de que vai a ser en formigón, de cor terrizo natural estará limitado exteriormente por un bordillo e que eh, terá un ancho de 2 metros e que incluye a rede de pluviais, a rede de alumiado público e a reposición de sinais e marcas viarias o bordo da calzada. Por outra parte, o Concello de Cerceda dispón de un presuposto de 130.000 euros para o centro social de Xesteda. A obra que dispón de un presuposto concreto de 131.658 euros, dos cuais 77.000 euros serán subvencionados polo Ministerio no proxecto que incluye unha reforma completa do edificio en cuestión, que lembren está en Cabalar, que unha antigua nave que se vai a restaurar para convertilo nun centro social en Xesteda, xa que o actual é pequeno e non ten capacidade. Vai a dispor de dúas salas multiusos e unha zona exterior para aparcamentos. Agora, só so falta que se realice ese contrate a obra. Por outra parte, falamos agora de os trámites online para conseguir ou para facer alguna que outra, en este caso, trámite para o padrón aquí en Cerceda, porque ben, o Concello de Cerceda nos informa, e xa o fixo dende fai un par de meses, da posibilidade de facer calquera trámite do padrón de habitantes municipal calquera día e calquera hora do día do ano a través da sede electrónica porque está permanentemente aberta. A través da sede electrónica e en calquera momento, en calquera hora, se pode obter certificados de empadronamento individual, volantes de empadronamento ou solicitudes de alta ou modificacións. Tan só é preciso ter unha conexión con internet, identificarse a través do sistema clave con DNI, certificado electrónico ou clave PIN en sede.cerceda.es. Hai que, en este caso, simplemente, ter conexión a internet e dentro de un ordenador, un móvel ou unha tablet poden realizar estes trámites a través da sede electrónica o tema do padrón. Falamos xa agora de medio ambiente porque o Concello de Cerceda lembren que dispón eh, per, eh, en este caso está eh, participando nesa campaña de recollida de lixo orgánico, un plan piloto no que hai varios concellos entre eles Cerceda que está participando. Son aquí na nosa zona Alaracha, Carballo e Cerceda. Son tres concellos que somos pioneiros en Galicia, <coughs> segundo nos dixo Gama, Sociedade Galega do Medio Ambiente, eh, fixo pública esta fin de semana que máis do 96% da materia orgánica que se recollen estes co colectores marrons aquí en Cerceda que vai a planta de compostaxe tamén do Complexo Medioambiental de Cerceda, pois o 96% cumple con todos os requisitos de calidade. Eh, lembren que esta instalación, a, a planta de reciclase de materia orgánica, está sendo usada xa por estes concellos e que teñen xa implantada, xa temos implantada a recollida selectiva da fracción orgánica contenida nos residuos urbanos a través do colector marrón. Eh, Decirlle que, se si alguén quere participar, o Concello de Cerceda tenga a disposición de, dos que queiran, eh, teñen de plazo a, os, aqueles que, que queiran para participar neste programa. Un programa que incluye, pois pues, que o Concello de Cerceda, hai que chamar previamente o Concello de Cerceda o teléfono de medio ambiente 8, 8, 1, 86, 41 22 e a partir de aí xa lle explicarán como terán que facer se queren participar na recollida de batería orgánica. Recordamos que hai colocados nas rúas de Cerceda, nos nos núcleos urbanos principais, Cerceda e a Silva, hai colocados colectores de cor marrón que son para depositar a fracción orgánica, restos de comida, sementes, froitos secos, etc. Para facer un uso axeitado dos mesmos, hai que chamar o Concello o Teléfono do Medio Ambiente 881 86 41 22 e se lle, fará, se lle dará entrega da chave a que lle permiten depositar o, lixo, o lixo nos contenedores na rúa e tamén de un caldeiro pequeno para depositar o lixo no domicilio. A partir de aí participan neste programa xa que en un futuro breve todos os concellos deberán ter xa instalado este colector de cor marrón para recollida de residuos orgánicos. Falamos agora da exposición de vehículos de, do padrón, da exposición de vehículos de tracción mecánica, porque está aberto o plazo, pero remata na xornada de mañán o plazo para poder consultar o padrón de vehículos de tracción mecánica e hai que facelo no Concello, se pode facer no Concello a través da oficina de intervención, presentando o DNI da persoa interesada, o CID da empresa ou o recibo do ano pasado. Mañán é o último día para consultar o padrón de vehículos o padrón de vehículos de tracción mecánica. Falamos agora do bono comercio da xunta, porque aqueles galegos que queiran, e cercedenses evidentemente, poden participar nun desconto de ata 30 euros en compras a través do comercio local. Pois ben, e dende xa o pasado luns, a pasada semana, Teñen a disposición eses bonos de 30 euros, bonos Activa Comercio, que así se chame, se chama polos que a Xunta pretende incentivar o comercio local. Os establecementos de Cerceda, gran parte deles xa se aderiron a este plan que ata momento teñen ata o día 15 de maio para poder seguir aderíndose e así sumarse ás as novas incorporacións. Para todos os que queiran, pois pues, poden conseguir algúns deses bonos de eh, desconto que a Xunta puxo en marcha. Para ello é necesario estar en Galicia, residir en Galicia, estar o cumplimento cas obrigas fiscais. A partir de aí, hai que darse de alta na web www.bonosactivacomercio.gal donde haberá que facilitar certos datos persoais, nome, apelidos, correo electrónico, teléfono, e despois recibirán a través de un código QR en formato digital o bono para poder facelo efectivo en calquera dos comercios que tamén terán que ter descargado a aplicación Wilet, donde se pagará a través deles e así tanto o comerciante como o cliente poden verse beneficiados un pola compra e outro polo desconto. Imonos a outro asunto. A Diputación Coruñesa saca unha liña de axudas para a hostelería interesantes e que teñen ainda o prazo para poder solicitalas son axudas específicas para apoiar a hostelería e as axencias de viaxe. O plazo, como decimos, está aberto ata que se esgote o crédito, que den 9 millóns de euros. A cuantía da axuda eh, fixa de 1.500 euros por persoa está destinado a, en este caso, autónomos ou pequenas empresas. Si teñen que estar dadas de alta no IAE, e eh, incluso, evidentemente, ten que ser antes do 1 de xaneiro de 2021 destinado a bares, restaurantes, hospedaxes, xas de festas, discotecas ou axencias de viaxes. Eh, hai que ter o domicilio fiscal nun concello da provincia da Coruña con menos de 50.000 habitantes para solicitalas a través da plataforma telemática subtel da Diputación. Se alguén ten algunha dúbida, pode chamar o concello 981 68 60 68 que lle se axudarán a tramitalas. O próximo lunes día da Zasete, festivo en Galicia porque é o día das letras galegas e a Real Academia Galega adica o día das letras galegas este ano a Xela Arias. Nacida en Sarria no 1962 e falecida en Vigo no 2003, a ela se adica ao Día das Letras Galegas. E, eh, o pleno da institución decidiu homenaxear a Xela Arias, a que definiu como unha das voces máis destacadas da poesía galega contemporánea a súa poesía, din que é singular, transgresora, sincera e comprometida eh, longo do ano que deste ano se vai a lembrar ademais o seu traballo como editora e traductora que fixo realidade que moitos clásicos universais se pudesen ler en galego. Xela Arias publicou os seus primeiros versos de, en revistas e periódicos a inicios dos anos 80. En no 86 conseguiu ser finalista no premio Losada Dieguez con Denuncia do Equilibrio, o seu primeiro libro que anticipou as líneas da poesía dos anos 90, precisamente nos anos 90 lanzou tamén Tigres coma cabalos, un volumen no que os versos e a fotografía se fusionaban en 24 poemas acompañados de imaxens, a maioría de corpos espidos, entre eles o seu eh, Darío a, a, Darío a, a Diario, en 1996, dedicado ao seu fillo, foi o seu terceiro poemario en o abordo da maternidade do, dende a mirada alonxada do tradicional. O seu último libro, eh, chamado Interperiome, no 2003 chegou como outro escalón na súa explotación para convertir a desobediencia e a transgresión en poesía, segundo se explica dende a Real Academia Galega. Todos estes volúmenos, ademais de outros 62 poemas publicados en revistas e obras colectivas, foron recopilados en 2018 en Xela Arias, Poesía Reunida, unha edición a cargo da mestre e crítica literaria María Xesús Nogueira o día da Zasete, o vindiro Luns e o día das letras galegas adicada a esta poeta. Imos cos deportes, de resultados da fin de semana, a expensas de saber como lle foi as tres nadadoras tercedenses que estiveron en Torrevieja no Open de Primavera en Salvamento. Agora, pois si sí, sabemos os resultados dos equipos de pádel que disputaron o sábado seus encontros. O equipo de pádel femenino perdía na casa polo mínimo. Cerceda pádel femenino 2, Fontes dosar 3, mentre que o equipo masculino a continuación vencía e tamén pola mínima. Cerceda pádel masculino 3, GS pádel PCR 2. En canto fútbol, pois decir que o equipo juvenil do, cer do Atlético Cercedense Perdía en Betanzos contra o Betanzos B. Betanzos B3, Atlético Cercedense 1. O partido foi o sábado, a pesar de que o Atlético Cercedense comenzaba vencendo, comenzaba gañando o partido, o equipo local deu a volta o partido e, e acabou vencendo. En canto tempo non se agardan para mañán cambios significativos. Mañán martes Galicia vamos a ter seguir ca influencia das baixas presións e regimen de ventos do oeste. Así os ceus van a estar parcialmente cobertos con chubascos ocasionais. O final do día chegará unha pequena fronte un pouco máis intensa que deixará chubias en toda a comunidade e co avance da noite as temperaturas mínimas van a sufrir un lixeiro descenso donde incluso pode haber xiadas en zonas altas e as máximas quedarán sin cambios significativos. Os ventos soprarán moderados de componente o oeste, aumentando a forte mañán pola noite. Pois, co tempo revolto, rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na realización, na edición e na montaxe televisiva está Manuel Iris, na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.